Excelentísimo señor delegado del Gobierno en Galicia, portavoz y miembros del Consejo del Bloque Nacionalista Galego, alcaldes, representantes de asociaciones vecinales, señoras y señores, buenos días. Como presidente de Nueva Economía Forum, tengo el placer de darles de nuevo la bienvenida a la Tribuna Galicia del Forum Europa, que venimos organizando desde el día 29 de septiembre, con la colaboración de Audasa e Itinere. Y hoy tenemos la especial satisfacción de recibir a don Guillerme Vázquez, portavoz del Bloque Nacionalista Galego, al que va a presentar el catedrático de Economía, don Xavier Vence. La tribuna es suya. Moitas gracias. Bon día a todas e a todos. Un placer para min estar en este acto na cidade de Vigo, que ten para min uns recordos moi entrañables, porque é onde, de algún xeito, me criei e me formei, non só desde o punto de vista educativo, sino tamén como persoa. Ainda que non nacín en Vigo, realmente son unha persoa de Vigo. Veixo aquí algúns colegas que compartiron conmigo aulas en algún instituto non moi lonxano daqui, e no emblemático Instituto Santa Irene. Polo tanto, é un placer personal poder estar aquí e poder estar para compartir uns minutos desta mañán ao lado desta ría tan fermosa, aínda que tan afectada por algúns dos problemas que a crise económica nos trae e nos provoca, digamos, mesmo dificultades de encaixe entre os axentes sociais que configuran a actividade desta industriosa vila de Vigo, ¿no? É certo que Vigo é unha cidade, sempre foi unha cidade industriosa, con iniciativa, con capacidade e con capacidade para o diálogo e o entendimento, e todos os problemas que a situación económica vai provocando sempre encontrou unha forma constructiva de salir adiante. A experiencia dos anos 80 é, desde o meu punto de vista, emblemática. Moitos pensaban que os anos 80 iban a crise dos anos 80 iba a significar digamos que unha quedada atrás para a cidade de Vigo e o seu entorno. E Vigo foi capaz, foi quen de superar esa situación. Seguiu sendo o motor económico da nosa comunidade, do noso país, o motor económico esencial, no industrial, por suposto, e espero que tamén o siga sendo no financiero. Pola miña parte, correspóndeme simplemente abrir a intervención de Guillerme Vázquez, que é o portavoz nacional do BNG, a quen teño o placer e a honra de poder presentálo aquí, aínda que obviamente é el moito máis coñecido que a min, entre todos vostedes, por suposto, e é pouco o que seguramente necesito decirlles, porque desde o momento en que pasou a ser elexido, ou foi elexido e pasou a exercer como portavoz nacional do BNG, pois ten desplegado unha intensa actividade de conexión coa sociedade, con todos os sectores da sociedade, porque o BNG é unha organización política que está aberta e dirixida a toda a sociedade, sin excepción a todos aqueles que confían no proxecto político de país e que depositan as súas ilusións e o seu compromiso no fortalecimento das capacidades que como sociedade, como país, temos dereito a ter de cara ao noso futuro, para ser donos dese noso futuro. En ese noso futuro, que nos vaya ben ou mal, é o que vai a condicionar a posición de todos e cada un de nós, quer dizer, que o país lle vaya ben é a mellor garantía de que a todos e cada un de nós lle vaya ben tamén. Entón, nese sentido, nesa labor de encontro
de diálogo con toda a ciudadanía, con todos os axentes sociais, pois Guillerme Vázquez desplegou un programa de actividades moi intenso de conexión con todos os sectores da sociedade, e é unha oportunidade, creo, para ele e para todos os que estamos aquí, que o Foro de Nova Economía pois tivese a iniciativa de convocarnos a todos en este acto. Ben, por suposto, aínda que a denominación de Foro de Nova Economía, posiblemente algúns de nós, pois en principio nos provoca a idea de que debemos falar e reflexionar fundamentalmente sobre os problemas económicos, pois parece claro que a traxectoria do Foro Nova Economía é tratar e abordar temas moito máis amplios e xenerais. De todas formas, estando na situación que estamos, no contexto que estamos, non? De unha crise económica profunda, da cual non é certo que estemos saindo, desde o meu punto de vista, sino que estamos precisamente no medio do burato negro. E, sobre todo, non é certo que se estén poñendo os alicerces de saída, de verdade, desa crise, que é unha crise profunda e creo que non foi aínda suficientemente ben diagnosticada por quenes teñen, digamos, a responsabilidade de guiar as rendas, de levar as rendas da economía do país, pois creo que non estamos aínda en situación de ver a saída do túnel. E creo que para esa saída do túnel, as opinións de todos, sobre todo daqueles que teñen unha certa lucidez no diagnóstico das causas desta crise e, polo tanto, lucidez tamén nas propostas para a saída, deben ser escoitadas. E é o momento de reflexionar sobre ese tipo de cousas. En ese sentido, eu debo decir que o BNG ten o diagnóstico da crise, creo que máis atinado desde o primeiro momento en que a crise estalou, e ten unha batería de propostas e de ideas que, bueno, vostedes xulgarán, vostedes teñen cada un de vós seguramente a súa propia opinión, pero non hai dúda de que son, en todo caso, diagnósticos e propostas nacidas desde o desexo de contribuir positivamente á superación desta situación. É obvio que é unha situación moi complexa e, desde o meu punto de vista, obvio que non se está indo ao fondo do problema. De algún xeito, as medidas paliativas que se están adoptando permitindo que as consecuencias sociais da crise non sexan tan devastadoras, pero a creación de condicións que recuperen as bases para unha actividade económica viable e sostible a longo plazo non se están adoptando. Fracasou un modelo económico, o modelo económico neoliberal, fracasou. Mesmo os que o defenden e o impulsaron farían ben en facer unha valoración realista dese fracaso para poder realmente sentar as bases dun novo modelo económico que seña máis sustentable e viable. Un modelo económico no cual a capacidade de compra da maior parte da población se vaya quedando demasiado atrás porque os salarios medan demasiado pouco e onde a única forma de tirar da demanda sexa mediante crédito e endebedamento masivo, está claro que eso non é un modelo viable a longo prazo. E ese é o modelo no cual se intentou construir unha dinámica de acumulación de capital para unha minoría que finalmente, efectivamente, colapsa porque non é un modelo viable. Neste momento, temos que repensar iso, temos que repensar que non é pola vía de burbullas de carácter especulativo no financiero ou en calquer outro mercado da actividade económica como se vai a salir da crise, e tampouco non é mediante o endose digamos, dos axustes nas contas de resultados a parte máis feble do tecido económico e social como
se van a crear as condicións dunha recuperación real da demanda necesaria para que o conxunto do sistema productivo poda recuperarse. E as empresas teñen que verse, temos que velas, como parte dese todo. Cada empresario sabe, debe saber, que a súa actividade, o nivel de actividade no seu mercado, o mercado potencial que ten, depende da capacidade de compra que exista no conxunto da sociedade. Non depende, polo tanto, os seus resultados solo de que os costes podan controlarse algunha décima máis ou menos. Depende de que na sociedade haxa demanda e que esa demanda xenere un mercado suficiente para poder colocar os seus produtos. E solo así é posible investir, solo así é posible ter confianza no futuro, porque as empresas viven para o mercado e viven para xenerar os bens ou os servicios que a sociedade demanda. Polo tanto, é necesario que todos, desde o ámbito político e desde o ámbito empresarial, repensen algunhas das lógicas de funcionamento da vida económica dos últimos anos se realmente queremos salir adiante. E iso pasa tamén por facer apostas valentes no que se está discutindo estes días tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Diputados, en que os orzamentos asuman ese plantexamento e a política fiscal asuma precisamente esa necesidade, ese reto de reconstruir as bases do modelo económico para que desde unha maior e mellor distribución da renta haxa condicións para seguir crecendo. Bueno, esas son un pouco algunhas das ideas que seguramente nos desgranará porque temos falado e discutido e comentado moito sobre este tipo de cuestións o portavoz nacional do BNG, Guillerme Vázquez, a quen lle cedo a palabra. Moitas gracias a todos e bon día. Casi é mellor, porque senón... Bueno, si somos capaces de situar. Bueno, bons días a todas e a todos. Comenzarei esta intervención agradecendo a invitación do Foro Nova Economía. Dende logo, a máis que amable presenza de todos e todas vostedes e tamén, dende logo, a presentación que acaba de facer Xavier Vence, que acaba de resumir basicamente o que vou a decir eu con algunhas palabras máis, non? Hai ben pouco un suplemento de información económica publicaba unha reportaxe titulada A noite que mudou o mundo. Nela debullábase o decorrer das horas no 15 de setembro de 2008, o día en que quebrou a banca Lehman Brothers. Para situálo como a causa da crise financeira que aínda padecemos, coas consecuencias que todos e todas coñecemos sobre a economía real, entre as que debo subliñar o emprego. Esta reportaxe fai unha análise convencional. Vivimos unha crise causada por un estoupido financeiro puntual, produto da codicia de algúns directivos. E, sen embargo, nesa análise ocúltase o cerne da cuestión. A crise actual é o produto final dun modelo de crecemento implantado polo neoliberalismo económico e a súa acelerada evolución nos últimos 15 anos. A saída da actual crise económica debe pasar, dende logo, por unha análise das causas reais que conduciron a actual situación para corrixilas. E para o Bloque Nacionalista Galego, esta crise ten relación directa e é consecuencia de un modelo económico baseado na doctrina do liberalismo extremista, porque así hai que calificalo, sustentador da teoría de que o mercado por sí só, sin control algún, resolve o todo. Polo tanto, fora Estado, fora control, fora reglas. Desregulación dos movimentos de capitais,
flexibilidade laboral no canto de estabilidade no emprego, deslocalización productiva, liberalización de sectores esenciais, desplazando a propiedade pública para a súa apropiación por grandes corporacións privadas, reducción de gasto público, estrito control do déficit, reforma fiscal beneficiando sobre todo as grandes fortunas e rendas altas de capital, relegación do papel dos estados a funcións esencialmente de defensa e seguranza, reducción paulatina do gasto social, foron dogmas incontestáveis ao longo de décadas, malia que o tempo de acometer esas reformas, as desigualdades sociais incrementaban cunha distribución da riqueza da renda cada vez máis desequilibrada. Non é irrelevante lembrar que as crises financeiras non son un feito novidoso. A estabilidade financeira foi alterada en múltiples ocasións, ás veces crises bancarias, outra volta crises de divisas, porén agora o programa económico do neoliberalismo non só non foi quen de evitar aquela queda financeira, incluso de maior envergadura, senón que estendeu a inestabilidade a sectores estratégicos, sexo alimentario ou enerxético. A profundidade da crise actual, a dimensión atinxida coa ampliación a prácticamente todos os sectores da economía, só é posible pola extensión da doutrina liberal radical en todo o sistema económico, polo que ao seu fracaso non escapa ninguén. A crítica do nacionalismo galego tampouco debe sorprender, pois de certo sempre mantivemos unha actitude crítica coa aplicación práctica dese modelo de desenvolvemento económico dentro do Estado español e, en particular, sobre os seus efectos sobre Galiza. Detrás da nosa oposición ao actual modelo de integración europea está tamén a oposición a este modelo neoliberal. A nosa oposición á privatización de servicios públicos esenciais estaba baseada na convicción de que evoluirían cara a modelos monopolistas na prestación destes servicios, do que non sairían beneficiados os usuarios finais. Mas tamén percibíamos que se estaba a construir unha sociedade inxusta, donde o crecemento baseado nos beneficios dunha economía especulativa agrandaba as desigualdades entre os que acumulaban máis riqueza e a maioría social, os traballadores e as traballadoras, os autónomos, os pequenos e medianos empresarios. É necesaria, pois, unha saída política á crise. Son necesarias alternativas políticas que, dende a análise das causas estruturais que provocaron esta crise, sente as bases de outro modelo de medre económico, de crecemento económico baseado na economía productiva frente ao modelo especulativo que permita o desenvolvimento equilibrado territorial e social, e xa que logo un modelo ao servizo da maioría social. Foron decisións políticas, e hai que decilo, as que permitiron a desregulación do sector financiero. Non se chegou a esta situación porque sí. O Tratado de Maastricht, aprobado apoiado entusiásticamente no seu momento, sentou as bases que permitiron esa desregulación. Por eso, ás veces, e teño que decilo, sona hipócrita ouvir criticar os altos emolumentos absolutamente desorbitados de algúns altos directivos por parte daqueles que defenderon un modelo que aí nos conduciu. O Bloque Nacionalista Galego si está polo labor de que se produzan decisións no ámbito político, como decía, decisións polos gobernos elexidos democráticamente, que condicionen, modulen e orienten en beneficio dos intereses da maioría da sociedade a estrategia, xa que falamos do sector financeiro, Xa demostramos dun xeito concreto que defendemos unha alternativa para o funcionamento do sector financeiro galego
e mesmo concretamos o seu alcance legal, constatando que non só é posible se hai vontade, senón tamén é necesario para superar a crise que o goberno galego poña en riba da mesa un deseño que guíe a estrategia de investimento e aforro do sector financiero, especialmente das caixas de aforro, cara ao desenvolvemento da economía productiva e o apoio aos axentes dos sectores estratégicos do país. Por iso, a proposición de lei en materias de caixa de aforros que o Bloque Nacionalista Galego vén de presentar no Parlamento non só defende as competencias estatutarias perante a tentativa de outorgar aínda máis poder ao Banco de España, ademais, senta as bases para que as caixas de aforro galegas, dada a súa natureza e finalidade de carácter social, adopten unha estrategia de apoio ao financiamento da economía galega en coordinación coa política económica do goberno e cunha maior transparencia e democracia no seu funcionamento. A política, os gobernos están para intervir na economía, para propor solucións aos cidadáns. Dende logo, manter como guía da acción de goberno o eslogan acuñado polos gurús do neoliberalismo "o Estado non é a solución, é o problema", non serve como fundamento para sair da crise económica actual. Falar de economía é tamén falar de orzamentos. En este momento se están a debater os proxectos de orzamentos tanto do Estado como da Xunta, que nos darían, dende logo, para falar largo e tendido. En calquer caso, nos creemos que son orzamentos ambos os dous con unha filosofía parecida, de fondo. Son orzamentos que nos consideramos como paliativos, pero que non van a servir para dar resposta a unha das grandes preocupacións que ten a nosa sociedade, que é as políticas dirixidas a reactivar a economía productiva e a crear emprego. Nos orzamentos do Estado, xa que somos e estamos aquí como Bloque Nacionalista Galego, diremos que, como é coñecido, nos estamos nunha situación máis cercana a dar ou non a estes orzamentos que o sí por dous obstáculos principais. En primeiro lugar, porque estamos diante dun modelo fiscal que non só non compartimos filosóficamente, senón que en este momento plantexa seguir incrementando a recaudación vía IVE, vía cargar o grosso da mesma, o que se dá en denominar as rendas de traballo, os sectores medios e baixos da sociedade. Temos outro obstáculo, dende logo, relativo aos compromisos do Estado con o noso país, que nos creemos que, tal como están plantexados estos orzamentos, son insuficientes e desequilibrados, pero que tamén non nos invita, e teño que decilo, o optimismo e o apoio aos incumplimentos que en anos pasados se teñen producido cos orzamentos do Estado pactados, neste caso, co Bloque Nacionalista Galego. E estamos diante dunhos orzamentos da Xunta que, por trazar algunhas pinceladas, direi que non son só pouco creíbles, xa nada menos a respeito das previsións de medre do Producto Interior Bruto, que se fixaba non hai tanto nun 0,7%, agora nun 0,2%, e veremos, polo tanto, cale o rigor desa previsión, sino que nos creemos que son orzamentos que disminuyen os investimentos, que, dende logo, disminuyen o gasto en cuestións tan esenciais como a sanidade e a educación, e que o gasto social se fai aparecer como aumentado exclusivamente a través do incremento das cantidades dirixidas á aplicación da Lei da Dependencia, que teñen pouco que ver co esforzo do goberno galego e, en este caso, si máis que ver con que o goberno central dedica máis partidas a esta cuestión. Evidentemente, non se pode pasar por alto que nos acreditamos tamén nunha alternativa que pasa por reformas nos impostos que graven progresivamente as rendas, que pasan
por obter máis das rendas superiores a 100.000 euros, por certa gran desbeneficiadas das reformas fiscais acometidas nas épocas pasadas, por equiparar o tratamento fiscal das rendas do capital ás dos traballos, simplemente por unha cuestión de equidade, que engana por operacións de capital que tribute cando menos o mesmo que se fora polo seu esforzo persoal no traballo. E, dende logo, por recuperar a imposición sobre as grandes fortunas e os grandes patrimonios que tributan baixo as fórmulas de investimento. En definitiva, que máis ten debe pagar máis, e o modelo fiscal tamén debe ser un modelo redistribuidor da riqueza. Esta alternativa nos, ademais, creémola factible. Nos presentamos un paquete fiscal no Congreso dos Diputados, seleccionando as rendas que poden soportar unha maior achega destos recursos, e desde o noso punto de vista estimamos que con unha recaudación superior a que prevé o propio goberno coa súa reforma fiscal dirixida a todos, como decía antes, e que non cumple, como nos pensamos que non, co obxectivo de equilibrar contas, senón tampouco con facer máis xusta distribución das cargas. A percepción do Bloque Nacionalista Galego é que a xente non está preocupada polo déficit público, senón polas desigualdades sociais e as dificultades para manter un emprego digno. Os orzamentos, decía, tanto do Goberno Central como da Xunta de Galiza, priorizan o primeiro e relegan as preocupacións dos cidadáns, insistindo rutineiramente nas mesmas políticas sociais e xa non digamos económicas, malia a situación actual de crise. E se a xente está preocupada, nos creemos que tarefa dos gobernos non son preocuparse, senón ocuparse. Por falar de algunhas cuestións, gabamos, por exemplo, que o señor Feijó diga que lle preocupa a situación do sector lácteo, pero debemos lembrarlle que goberna e non abonda. Hai que ocuparse e darlle solucións, entre elas, por exemplo, apoyar unha pequena iniciativa de cooperativas galegas para transformar leite no noso país. Non se pode pretender sacar o país da crise se non se é capaz de artellar unha saída, aínda que, como neste caso, case lle den feita para unha fábrica de leite nun país onde temos vantaxes comparativas para producir e vivir da transformación e comercialización láctea. O noso país, Galiza, ten capacidades para desenvolverse económicamente de xeito autocentrado. Hai que apoyar a quen está por pular polos sectores estratégicos de país. Non é aceitable un orzamento que reduce as políticas de estímulo económico. Non é xustificável que as necesidades de apoio do sector agrario, pesqueiro, das industrias de transformación alimentarias, do sector naval, do impulso e non paralización caprichosa do sector das enerxías renovábeis fiquen ausentes do programa económico do goberno do señor Feijó para o ano que ven. O sector da pesca, de novo amenazado por recortes injustificados impostos dende Bruselas, e a apertura do mercado europeo a competidores ilegais en detrimento da centenaria industria de transformación pesqueira galega, sen que se escoite unha posición contundente frente a esas intencións dos actuais gobernantes, a parálise e derrumbe do sector da construción sen que se aborde un plan para a diversificación do tecido productivo e industrial que permita recolocar no emprego activo os obreiros e empresas afectadas, a deslocalización crecente de máis industrias co apoio da Xunta a expedientes de regulación de emprego que facilitan ese tránsito que aínda agrava máis a situación da elevada desocupación laboral do noso país. Insistimos, inactividade na reactivación económica, preocupación que se lle suponga a calquera, pero pedimos tamén ocupación que non vemos por ningún lado.
O Bloque Nacionalista Galego pretende manter a súa coherencia. Hai anos dicíamos Galiza merece máis en alusión á asunción de máis competencias e maior responsabilidade para gobernar os asuntos que nos interesan. Nós seguimos dispostos a iso. Queremos un estatuto de nación que recoñeza a capacidade de decidir amplamente dende as institucións do país nas cuestións que nos competen, que poidamos negociar bilateralmente co Estado as prioridades de investimento, que sexamos donos dos recursos fiscais a través do seu control por unha axencia tributaria galega que non nos faga depender do acerto ou desacerto da política fiscal central, que participemos directamente en foros comunitarios en defensa do agro, a pesca ou a industria galega, que teñamos modelos propios de policía e xustiza, que poidamos adecuar o noso mapa institucional ás necesidades do país, especialmente a reconversión do mapa local coa desaparición das diputacións provinciais, que aí sí que poderíamos decir está xustificada a reducción de gasto público improductivo. En iso, tamén o goberno do señor Feijó nos atrasa. Negouse a aceitar un consenso na anterior legislatura e nega o impulso do proceso agora, cando podemos ver xa nos orzamentos do Estado investimentos específicos para diversas comunidades autónomas en virtude dos estatutos reformados e aprobados. Os galegos e as galegas temos dereito a institucións fortes que poidan tomar as rendas e asumir o rumbo do país sen peaxes nin pedir permiso en un horizonte razoable. A esperanza de Galiza para loitar contra a crise económica está tamén no autogoberno, chámase tamén autogoberno. Tamén pasa por asumirmos que somos nación chamada que as súas institucións democráticas poidan dirixir e decidir amplamente en todos os sectores económicos, sociais, de liberdades e dereitos públicos dos seus cidadáns ou de modelo de articulación territorial e institucional. En ese afán por avanzar por nós mesmos, temos que confiar non só nas posibilidades do país que as temos, tamén sendo orgullosos da nosa identidade, dos nosos sinais senlleiros como a lingua galega, malia a un goberno que anda por paus nas rodas na normalización e avance do galego. A sociedade galega está a pedir, na nosa opinión, que a clase política actúe prioritariamente contra a crise. Os inquéritos sitúan de novo o emprego e os servicios públicos como principais temas de preocupación social. A alternativa que precisan os cidadáns pasa por ofrecer propostas políticas que permitan superar as eivas do actual modelo económico, sistémicas, non coxunturais como interesadamente se quer fixar, e que sexamos capaces de pôr as bases non só do medro económico, senón de reparto xusto da riqueza, de acceso igualitario de todas as capas sociais aos maiores cotas de benestar. O Bloque Nacionalista Galego está disposto a afondar nesta alternativa, enrachar cun paradigma económico que nos guiou noutra dirección, e deseñar un futuro que poña en valor a diversidade lingüística e cultural, o dereito a producir consonte as ventaxas comparativas e os recursos disponibles de cada territorio e, por suposto, de cada nación, de cada povo, recuando na globalización sen medida, no firme convencemento de que o único xeito posible non só de recuperármonos economicamente, senón de que episodios como a recesión e convulsión económica que estamos a atravesar non volvan a suceder.
En fin, que da construcción desa alternativa non só depende o presente, senón tamén o porvir das xeracións do futuro. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, Guillermo. El moderador del coloquio será don Julio Rodríguez, director del diario Atlántico. Hola, buenos días. Bueno, primero traslado unha pregunta miña. Na túa intervención aludiches ás cuestións económicas, aos presupostos da Xunta e aos presupostos do Estado. Non volveu a quedar claro cal é a posición do BNG respecto á votación no Congreso. Dixeches que estás máis preto do non, co BNG está máis preto do non, cado sí. Nos últimos, creo, 3-4 anos, o BNG acabou apoyando as contas do Estado de Zapatero. Agora parece ser que non tanto. Criticaches o modelo fiscal, cousas así, non? Non será un certo oportunismo político agora que xa non goberna a Xunta? Home, cada un efectivamente pode ver as cousas como considere e eu non vou a cuestionar esa forma de velas, non? Vamos a ver, nós desde logo se nos poderá recoñecer cando menos que durante varios anos e que a representación que o pobo galego nos deu a nivel das, en fin, das cortes do Estado, en concreto no Congreso, fixemos o posible e o imposible, e ese mérito se nos terá que recoñecer, en fin, por intentar que as previsións orzamentarias e polo orzamento do Estado fosen o máis favorables para o noso país. Ben, a cambio, naturalmente, dun apoio político a esas contas. É verdad, e o dixen antes, que unha das problemas que nós, en fin, constatamos é que moitos ou varios, non é que non tiveran ningunha repercusión positiva, pero algúns das cuestións que efectivamente previstas orzamentariamente pois se viron incumpridas. Por falar de cuestións concretas, digamos que previsións orzamentarias a respecto do desenvolvimento do ferrocarril no noso país, pois eu creo que está á vista de todos que non chegaron a efectivizarse ou non fixeron posible que o retraso deste tipo de infraestructuras que nós sufrimos pois mellorase ou se reducise respecto a outras zonas do Estado. Estamos nunha situación concreta, polo tanto, donde nós, como dixen antes, temos dous elementos principais de obstáculo aos que xa fixen referencia. En calquer caso, nós seguimos pensando que o diálogo se pode, en fin, levar ou se pode seguir intentando até o último momento. Nós non temos ningún apriorismo no sentido de que non haxa unha modificación, bueno, pues en función do que nós estamos propoñendo, pero tamén é certo que a estas alturas saberemos que nós temos presentado enmenda á totalidade a estos orzamentos do Estado e, tal como están as cousas, pues, dende logo, non parece previsible. Eu digo previsible e deixando sempre esa salvedad de que poidamos apoyalos nesta ocasión. Nós non creemos, en términos xenéricos, e iso non deixa de ser pois unha valoración e unha opinión que seguramente outros non compartirán, que non son os orzamentos que necesitamos para a crise, para a saída da crise en xeral e, en calquer caso, para resolver problemas do noso país en particular. Esa valoración que facemos nos este ano, por eso sigo dicindo que, evidentemente, estamos máis cerca do non que do sí. E eu creo que se pode entender perfectamente ou ler perfectamente. Bueno, pois sobre temas dos orzamentos do Estado, dos asistentes hai un par de preguntas que inciden tamén de algo que acabamos de falar, que é o tema da reforma fiscal, na que vostede dixo que non está de acordo. Hai dúas preguntas, unha que dice: vostede ten criticado a reforma fiscal do Estado, que alternativas ten a ese respecto? E Xavier Pérez pregúntalle cal é o modelo impositivo que propón o BNG. Bueno, vamos a ver, o sea, eu creo que non é tampouco novedade, ou polo menos si alguén, para os que siguen a política do Bloque Nacionalista Galego,
pois facer unha afirmación xenérica que tamén fixen dende a tribuna, non? Nós estamos convencidos que os modelos fiscais que se foron impoñendo nos últimos anos son modelos inxustos que inciden demasiado pois na recaudación vía indirecta, que cargan basicamente, xa digo, o grosso da recaudación pois nas rendas do traballo e nas, en fin, e basicamente nas rendas medias e baixas, non? Tampouco se nos escapa que hai unha situación importantísima de fraude fiscal que, francamente, pois non sei se porque non se pode ou non se quere, non se combate. En calquer caso, noso que non compartimos, dentro de non compartir ese modelo global, que por certo tampouco, en fin, quero decir que o que nos plantexamos é tan revolucionario, non é nada especialmente novedoso porque non hai tanto tempo, bueno, o modelo fiscal que se defendía en xeral, vamos a decir, en Europa, pois si tiña as características de progresividade e de seguir, dende logo, uns criterios de que quen máis ten, como decía antes, máis paga, porque ao final tamén o sistema permite reequilibrar, dende logo, pois os diferentes niveis salariais e, por certo, ter fiscalidades ou ter recaudacións, mellor dito, que permitan cubrir os servicios básicos que tanto necesitamos, sobre todo os servicios públicos, ¿no? Bueno, isto é unha pequena digresión, ¿no? Pero a mí tamén me gustaría decir o que parece que é teoría en xeral, ou ao menos teoría política, ¿no? Eu estaría encantado de poder decir a todos vostedes que non paguen ningún imposto, porque parece que esa é a filosofía que se difunde, e teñan vostedes todos os servicios, pero vamos, ademais de calidade e de primeira. A mí tamén me gustaría apuntarme a esa teoría. Sin embargo, sabemos que para responder, pues, efectivamente, as demandas sociales e as súas necesidades, ao final, pues, os cartos teñen que vir de algún lado. Bueno, e de onde teñen que vir? Pois, desde logo, con un reparto máis equitativo da carga, ¿no? ¿Verdad? Da carga fiscal. É evidente que nos estamos proponendo, pues, efectivamente, incrementar, pues, a tributación dos tramos de renda, bueno, do IRPF, ¿no? De rendas superiores a 90.000 euros. Dende logo, sí que propoñemos que se, en fin, que se graven as fortunas, as grandes fortunas, ou a partir de 1 millón de euros. Hai que facer un novo trato fiscal, tan debatido, por certo, por todo o mundo, sobre as chamadas ICAP, no, bueno, e sobre as rendas da capital, cando menos haberá que ter un trato fiscal semellante ao que se dá ás rendas do traballo. Eu creo que hai outras posibilidades, outras formas de plantexar esta cuestión a que vostedes se refire, que nos creemos, desde logo, máis xustas, máis equitativas, máis redistributivas, e que responden, desde logo, mellor ás necesidades que ten plantexado a nosa sociedade. Desde o punto de vista tamén, ou desde a opinión, de que para atender as cuestións que calquer administración, Estado, etc., ten que atender, pois naturalmente hai que, desgraciadamente, pagar impostos, non? Outro tema que saliu na súa intervención foi o tema da actualidade en Galicia das caixas de aforros, non? Hai dúas preguntas ao respecto que lle fusiono nunha. Preguntan a que se refere cando falan da democratización das caixas, e outra que se reclama maior transparencia no seu funcionamento. Cree que deberían fusionarse Caixa Nova e Caixa Galicia, e se non se fai, cales cree que son os impedimentos? Quizá o personalismo dos directivos de ambas as dúas entidades. Bueno, de logo unha pregunta así relativamente amplia, ¿no? Vamos a ver, cando se está debatendo desta cuestión en este momento, porque estamos falando de unha determinada situación, dunha situación concreta, eu creo que podemos todos compartir, todos e todas, que en este momento pues hai unhas políticas que non disimulan, dende logo, demasiado que, bueno, pois en fin, a presencia ou ubicación ou mantimento das sedes sociais, dos centros de decisión que se dan en chamar territoriais, bah, non é a solución. Ninguén descoñece que existen, desde logo, pois plantexamentos postos en riba da mesa dende o Estado central, e hai que decirlo así, coa quiescencia, por certo, do Partido Popular, tamén, bueno, vía FROB, en fin, todo este tipo de cuestións que todos e todas coñecemos,
que están buscando pois unha vía, pois vamos a decir en este caso de deslocalizar, en este caso as caixas de aforro, ¿no? Eu tampouco podo descoñecer que hai manifestacións políticas ben concretas que, bueno, van en ese camiño. Recentemente aparecía con, bueno, con bastante profusión as propias posicións do señor Montoro, nada menos que responsable de política económica do Partido Popular, donde claramente, ¿no?, chamaba a que as comunidades autónomas non tiveran capacidade de decidir sobre esta cuestión, e o importante pues son as fusións, en fin, no camiño dunha eficacia, e iso non ten nada que ver co territorio. Nos estou convencido que os que estamos aquí compartiremos que para un país como Galiza non é en absoluto indiferente si as caixas de aforros galegas, que antes falábamos aí na entrada brevemente, ¿no?, que teñen o papel que teñen, que sabemos que, bueno, xogan o papel que xogan na nosa economía, que teñen moito que ver tamén co apoio, o crédito ás pequenas, medianas, ás empresas deste país, etc. Non é indiferente, supoño, que todos compartiremos que teñan o centro de decisión no noso país ou non. Nos partimos da base de que deben seguir tendo o centro de decisión no noso país. E para eso, nos o que estamos propoñendo, dende logo, é a actuación dos poderes públicos no sentido de que se garante que as caixas de aforros galegas segan tendo o centro de decisión na Galiza. E para eso, eu digo con toda claridade, si ao final é necesaria unha fusión, que sexa. O importante será que collamos o concepto seguinte. Compartimos, responder á pregunta seguinte, compartimos que non é indiferente para o noso país que as caixas de aforro teñan o centro de decisión aquí, ou non, ou é indiferente. Bueno, en ese sentido, polo tanto, plantexamos as nosas propostas, dende logo, sin ningún tipo, en fin, de escaqueo, nin de evadir esta cuestión. E depois hai outras cuestións referidas naturalmente á democratización, en fin, que eu creo que é elemental que todos camiñemos en esa democratización, en esa transparencia, en eso tamén dar contas públicas, ¿no? Bueno, pues de, en fin, de entidades que ao final pois os seus recursos obteñen dos aforros de todos e todas nós. Eu creo que non hai ningún de nós que este aquí que non teña, digamos, as súas, en fin, as súas contas nas caixas de aforros. Prácticamente é imposible, ¿no? Polo tanto, democratización e transparencia son elementais, como tamén defendemos a maior capacidade do goberno galego, unha maior capacidade para orientar precisamente o investimento a que destinan, en fin, os seus recursos, as caixas de aforros. Por eso propoñemos tamén a presencia nun comité de investimentos que teña algunha capacidade, polo tanto, o goberno de decidir e de orientar, e basicamente que sigan sendo institucións, como eu creo que basicamente son neste momento, de apoio ao que a economía productiva do noso país. E falando ademais dunha situación que todos podemos compartir tamén, donde precisamente en este momento un dos problemas que está tendo, pues, en fin, os axentes económicos, os que queren, dende logo, desenvolver o proxecto, precisamente o do crédito é un das grandes problemas que temos en este momento. Bueno, en ese contexto actual, da situación concreta actual, das previsións e dos desexos que se están poñendo en riba da mesa con toda claridade e basicamente desde o poder central e algúns, en fin, que defenden ese tipo de modelos, pois nós facemos esa proposta. Será importante para nós manter o centro de decisión no noso país, e nós demandamos do señor Núñez Feijóo que naturalmente tamén, como presidente da Xunta, que pois en vez de, bueno, pois manterse nunha indefinición eterna a expensas, vámoslo a decir así, en fin, de como soplen os ventos ou que se decidan outros ámbitos de decisión, pois que digo que dé un paso a frente, nos conte cal é a súa proposta e podámola discutir entre todos, ¿no? Porque é obriga tamén dos poderes políticos, e en este caso do señor presidente da Xunta, decirnos aos cidadáns deste país que modelo ten ou que propostas ten para efectivizar que as caixas galegas sigan tendo o centro de decisión neste país, ¿no? Bueno, hai moitas preguntas.
moitas inquedanzas no auditorio, ou xa que a ver se si podes abreviar un pouquiño as respostas, porque xa o sinto. Bueno, seguindo con temas económicos, acaba de comentar que as caixas teñen que axudar o tecido productivo do país. Marina Miguelez, da Asociación de Veciños da Miñoca, pregúntalle como se pode evitar a deslocalización de empresas do noso país. Que a mí me pedides brevedade e a verdad me facedes unhas preguntas que son de logo de tese doctoral, ¿no? Vamos a ver, a mí o que me parece que para evitar a deslocalización hai que ir, por decilo así, a ver se son capaz brevemente, pois a outro modelo, a un modelo económico diferente. Eu que desde logo non comparto é un modelo globalizador que o único que fai, porque en algúns destos aspectos, é buscar aquelo, a ver se son capaz, polo tanto, de resumilo e sintetizalo, ¿no? Bueno, a productividade como sea, a competencia a extremos absolutamente, en fin, locos, que nos levan un proceso de que, nesa búsqueda da rendabilidade, do beneficio, etcétera, para arriba e para baixo, como único fin último, pues claro, cada vez ese tema da deslocalización este máis presente, ¿no? Falamos de unha economía desas características, en vez de falar de economías onde volvemos ao mesmo, haberá que ter algunha regulación dos estados, dos poderes públicos, haberá que buscar modelos de economía productiva e haberá que buscar sistemas que dende logo permitan aos territorios ter economías autocentradas, ¿no? E no caso do noso país será evidente que todos compartiremos que haberá que ir a un modelo que naturalmente xa sei que teñen escalas enormes, ¿no? Pero un modelo que si nos permita, pues que nos que temos algunhas especialidades productivas, pues, as podamos, en fin, levar pa diante e cando menos acabar con aquela cousa de que todos temos dereito a vivir e traballar na terra. Eu son dos convencidos de que temos dereito neste país e temos dereito no Senegal, por decir algo. Eu que, desde logo, non acredito en un modelo, e xa igual, ahora me estou alongando na resposta, que está levando a un país como noso, que ten alguna que outra potencialidade de verdade, a un modelo que está estancado demográficamente ou que nos condene xeración tras xeración a emigración. Eu non comparto esa cuestión. Por lo tanto, haberá que buscar outro modelo que faga posible, naturalmente, o que impida este tipo de cuestións. Eu creo que este tema no que estamos, da deslocalización, en fin, acabará. Eu non sei onde pode acabar. Outro día estaba nunha fábrica, ¿no?, que, claro, ao final dependía o seu mantimento de que, ao fin, o mismo que producían eles, pues non acabe producíndose pues igual de ben e máis barato en outro lugar. Bueno, a mí parece que son modelos absolutamente locos, pero, bien, para impedir a deslocalización, desde logo, temos que ir a outro modelo económico diferente a este, ¿no? Bueno, Javier Garrido, presidente de APROIN e da Federación de Promotores Galegos, tamén está aquí presente, fai unha longa pregunta sobre o mercado da vivenda. Uf. Que tamén sería para alongarse moito, non? Ven a decir así, en resumo, que hai un estoque aceptable de vivendas, hai unha demanda que non está satisfeita, 25.000 vivendas ao ano. El se pregunta por que se equipara a situación galega cado resto de España, se o problema é de crisis financeira e en Galicia o que hai é, sobre todo, según el, crise de confianza, sobre todo no emprego. Entonces, pregúntase por que non se artellan políticas tendentes a garantir axudas ás persoas que se poidan quedar sin empleo. El coida que así se reactivaría a demanda e se xeraría empleo. Bueno, pues seguramente eu que non son, como se sabe, un gran experto no mercado da vivenda, máis alá de ter mercado a miña propia, eu creo que si podemos convir que, bueno, esa crise de confianza naturalmente existe, pero conviremos tamén en dúas cousas. Dende logo, os baixos salarios, os salarios que se dan en chamar mileuristas, pero que en moitos casos, a mí me dicen moitos, sempre moitos rapaces novos, xa me gustaría como eu fora mileurista. Os baixos salarios e, dende logo, a falla de crédito, dende logo, non axudará de ninguna maneira a sacar ese stock, porque, efectivamente, estou convencido que hai moita xente que sigue querendo ter unha vivenda, ¿no? Bien, pero, en calquer caso, é si pode acceder en este momento a ela, ¿no?
E a mí me parece que desas cuestións estuvamos falando hai un momento, ¿no?, de como tamén se pode, en este caso podemos meter, pues, en fin, reactivar a economía, pues tamén vía estas cuestións, ¿no? E a mí me parece que esas son cuestións elementais. Por lo demais, as políticas de axuda que se poidan implementar, pues sempre son benvidas, pero non van, eu creo que, a corrixir a cuestión de fondo, ¿no? Unha persoa, desde logo, con salarios baixísimos. Por tanto, tamén hai outro factor, esperando que tamén influye, ¿no? Supoño, ¿no? E eso saber des máis camín, ¿no? Pero bueno, influye, falando de confianza, esperando que a vivenda teña unha tendencia baixa, pues tampouco axuda. Pero bueno, con baixos salarios e, desde logo, sin posibilidade de crédito, con inestabilidade no emprego ou en paro, dificultará moito, pois, que se compre ese stock, ¿no? Bueno, outro sector tamén de bastante actualidad é o do metal. Trasládolle dúas preguntas, unha de Enrique Pérez, da CIGA do Metal de Vigo, que pregunta que opinión lle merece a actuación da Xunta en relación co conflito do convenio do metal, e outra de Iago Varela, que pregunta simplemente, pregunta a viva voz sobre Astano, supoño. Sobre? Astano. Astano, ah, é a costa, bueno, Astano supoño que se referirá. No, vamos a ver, eu independentemente de que pues, non me pronunciarei especialmente a fondo sobre esta cuestión, no sentido de que, como é normal, pues eso está no ámbito da negociación colectiva, sí creo, e eso dixemos no seu momento, que a Xunta puido ter un papel mediador bastante máis intenso do que tivo, non por nada, sino porque a súa obriga. En calquer caso, eu creo que sí se puido facer máis no seu momento e non sei se no momento actual. O tema da Astano eu supoño que se referirá ao tema do veto á construción naval, en fin, a permanencia dese veto, ¿no? Bueno, nós somos dos que levamos moito tempo dicindo que eso, e a veces en solitario e contra a incomprensión xeral, que eso, desde logo, era unha decisión política contraria aos nosos intereses. Nos mantivemos que debería poder volver á construción naval civil e máis aínda nun contexto de crise económica como actual onde bastante necesidade hai de crear emprego. A nós nos sigue parecendo un veto absolutamente imposible de manter. Nós si nos felicitamos tamén de que hoxe ninguna forza política nega esta afirmación, de que todo o mundo parece estar de acordo na necesidade de que canto antes se volva á construción naval civil, e esperamos que en consonancia con esa posición, dende logo tanto do Goberno Central como da Xunta, se fargan os esforzos políticos necesarios para conseguir que isto sexa así. No, non parece de recibo que nunha comarca ademais como a de Ferrol, que todos sabemos as consecuencias que tuvo, bueno, outras cosas tamén, pero a crise do sector naval, as consecuencias que tuvo sobre o emprego, etcétera, pois se vexe.